forman parte da primeira xeración que tivo noticias escolares na nosa lingua. Bueno, xa vedes o resultado. As intervencións delas dúas demostran o poderoso e moi acaído dos froitos que ten a escola en galego. É un proxecto no que non imos desistir, no que imos seguir, porque somos moitos e somos os que temos a razón. Eu iso non teño dúbida ninguna. Está pasando nos últimos premios xerais, pero está pasando en todos os premios literarios de todos os xéneros a presenza desta xeración maltratada no eido do emprego. Eu creo que é algo que temos que reflexionar moi seriamente. Non hai dereito, non é xusto que esta xeración, que é a xeración que máis talento ten, que mellor formada está da nosa sociedade, teña esta situación na que está. E todos temos que colaborar en buscar unha saída. Realmente o resultado é abrallante polo talento. Esta mesma semana premiábamos noutro certamen, un certamen de novela Terra de Melide, a outra escritora desta xeración, a Eva Moreda, unha escritora da Veiga, cunha novela sobre a migración galega nos 70 en Londres, cando elas ainda non naceran. Eva Moreda, que é unha escritora migrante nestos momentos. Estou convencido, e xa remato, que se está producindo unha profunda renovación xeracional na literatura galega nos últimos anos, como demostraron estes dous premios deste xeral. Felizmente, ademais, tamén vivimos na primeira década das narradoras galegas. A primeira persoa, a primeira muller que obtivo o premio xerais de novela foi Marilar Alexandre. Marilar, que ano foi? 2001. Pois de 2001 a 2010 xa son máis as narradoras que gañaron este premio que os narradores, cando nas edicións anteriores, nas 17 edicións anteriores, nunca se producía este fenómeno. E eu creo que isto temos que celebrar. Temos que celebrar que vivimos na década das narradoras, temos que celebrar que temos moita canteira, que temos un xogo comprometido, que temos un xogo de calidade e, por lo tanto, que temos moito futuro. E isto non comeza só no ámbito da narrativa, da poesía, do teatro ou do ensaio. É dicir, isto está tamén no audiovisual. Este mes pasado tiñamos ese éxito maravilloso do noso amigo Oliver Laxe, que foi o premio da prensa do Festival de Cannes, no de Cannes, que os dous son grandes festivales de Cannes. Isto é unha auténtica maravilla. Bueno, pois entonces quedémonos con ese entusiasmo e con ese compromiso tamén con esa xeración que aplaudimos, pero que tamén é a xeración que ten o mesmo dereito a construir as súas vidas como estamos facendo nós.